O tempo non acompañou esta mañá no paseo das autoridades polo novo vial perimetral do Gran Montecelo. A circunvalación xa entrou en servizo hoxe ao rematar o acto oficial. É un treito de 850 metros executado polo Concello que conecta a través de dúas rotondas o Príncipe Filipe coa Rúa Ángel Imeses. Desde o primeiro momento en que a Xunta tomou a decisión de ampliar Montecelo e facer un Gran Montecelo, o Concello puxose a disposición da Xunta e a partir de aí pois, asinamos un convenio que está prácticamente rematado ese convenio e o cal quere decir que o Concello cumple os seus compromisos, non? Esta obra custou case 1.200.000 euros. O alcalde apuntou que en toda a obra do Gran Montecelo o Concello inviste 16 millóns. O vicepresidente da Deputación de Pontevedra, pola súa banda, aproveitaba para poñer en valor o investimento de 200 millóns de euros que fai a Xunta no novo hospital. Sobre o vial perimetral salienta que é unha realidade grazas á lealdade institucional. As boas relacións institucionais son as que acaban facendo que avancen os proxectos. Este proxecto deste vial, que ten tido algúns problemas, saia adiante, entre outras cosas, pola lealdade institucional das tres entidades que dicen. O vial dará servizo a un novo hospital que, segundo avanzaron, atópase nestes momentos o 75% da construción. A obra vai en prazos, que estamos moi satisfeitos precisamente co funcionamento da empresa que se está, da UTE que se está encargando da construción deste gran hospital. Contamos que a obra civil se enseña entregada a finales deste ano 24, e despois xa están tamén en marcha todo o tema de licitación de equipamentos e o tema de, xa hai moitos equipos que xa estaban instalados, que viñan desos planes de Europa con esas financiacións europeas, como xa vos contamos en outras ocasións. Entonces, realmente contentos e satisfeitos cos prazos e contamos seguir así de aquí en adiante. Por outra banda, esta mañá o alcalde aproveitaba para restarlle importancia ás queixas de algúns veciños da zona pola falta de accesos ás súas parcelas dende o novo vial. Os veciños quedaron de presentar cales eran as súas demandas. A Xunta quedou comprometida a expropiar os terrenos que fixeran falta e, en todo caso, o Concello a executar as obras imprescindibles para eses accesos, que en principio pois, non eran tantos como polos ruídos se fixo, quero dicir, para que nos entendamos, non? Este novo vial ten unha velocidade limitada en todo o treito a 30 km por hora, conta cun carril en cada sentido de circulación, beirarrúas, pasos de peóns elevados e iluminación.